Aínda que o BNG leva reclamando dende hai anos o saneamento integral da ría, as últimas novas referidas á falla de depuración das augas residuais que se xeran ao longo de todo o municipio, que van parar directamente ao mar, sen pasar pola Edar, que non está operativa, levantou de novo as alarmas. Os nacionalistas levarán de novo ao Parlamento esta situación, co fin de garantir coa máxima urxencia posible actuacións concretas que dean solución a este grave problema medioambiental. Entre outras cuestións, o BNG reclamará á Xunta a realización dun calendario de actuacións e de investimentos para reverter esta situación, incluindo mesmo nos orzamentos do ano que ven diferentes partidas para a consecución do tan ansiado saneamento integral da ría. Agora, moi pronto van a entrar xa os orzamentos da Xunta para o ano 2026 no Parlamento. Entendemos que dende xa, é dicir, de cara ao ano 2026, o Goberno da Xunta ten que incluir partidas concretas para empezar a revisar toda a rede de saneamento e a poñela en funcionamento progresivamente. Pero, como digo, non se pode consentir, non podemos agardar máis tempo, porque, efectivamente, todo o sector marisqueiro leva anos con moitísimos problemas, moitos deles que son externos á súa xestión, como, por exemplo, este da rede de saneamento, e en unha ría valiosísima como isto, que, volvemos a repetir, como dixemos tantas veces, é a columna vertebral económicamente falando de toda esta comarca, non podemos consentir esta situación. Para o BNG esta situación ten un claro responsable, e este non é outro que o Partido Popular, tanto a nivel municipal como autonómico, que durante estes anos non foi quen de poñer en marcha actuacións concretas para solucionalo. Non hai depuración desde hai 24 meses e esta situación aínda vai a continuar durante outros tantos meses máis, hasta ben entrado o ano 2026. A culpa de quen é? Pois neste caso claramente é do PP, porque nos últimos 10 anos en Noia leva gobernando o PP e nos últimos 10 anos que leva aquí o señor Santiago Freire, pois tamén estaba gobernando o PP. Polo tanto, nós cremos que a Xunta e o Partido Popular deben dar explicacións sobre que está pasando. Por suposto, nos parece moi ben ese arranxo da Edar, pero iso non pode ser a costa de máis de 2 anos sen funcionamento da rede de saneamento.